Que tal, saudos? Preocupación en Marín ante a falta de noticias dunha familia veciña do municipio que estaba de viaxe en Venezuela no momento dos terremotos que sacudiron o país este mércores. Ampliamos de contado agora os titulares. A derradeira leición do mestre xa se expón no Museo de Pontevedra. A obra de Castelao, propiedade do Centro Galicia de Bos Aires, poderá visitarse ata o 27 de setembro. Para a ocasión, a entidade deseñou unha mostra na que a peza dialoga con fondos da colección permanente do museo. O goberno da Pobra, formado por Nos Pobra, BNG, Partido Socialista e veciños independentes, aprobou unha declaración conxunta en defensa da sanidade pública. No documento recóllese tamén a súa preocupación pola situación do centro de saúde da localidade debido aos recortes no persoal e a perda de servizos. A simbiose coa contorna e o enoturismo centraron o 14º Foro Económico e Social do Albariño organizado pola Adega Meisina Terra da Sorei. Estes días pasaron por este encontro expertos de distintos sectores para analizar o papel do viño como axente dinamizador do territorio, así como do enoturismo como unha ferramenta para reforzar a competitividade. Sanxenxo vivirá un intenso verán cunha ampla programación pensada para todos os públicos e repartida polas 7 parroquias. A destacar o terceiro ciclo internacional de Maxia con 5 actuacións, tamén o cine na rúa con outras tantas proxeccións ao aire libre. Tampouco faltará a música nas rúas e prazas con máis de 20 actuacións a través das iniciativas Tardeos Musicais e Concertos na Rúa. E a Asociación Cultural Peñas de Boiro presentou as actividades que organizará dentro das festas do verán que se van celebrar do 3 ao 8 de xullo. Como é de tradición, dúas serán as citas para todos os peñeiros. O venres 3 coincidindo co inicio dos festexos, co Remember Fest, e o luns día 6 co tradicional Día das Peñas. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E comezamos en Marín, onde hai unha familia desaparecida nos terremotos de Venezuela. Preocupación no concello de Marín ante a falta de noticias dunha familia veciña do municipio que estaba de viaxe en Venezuela no momento dos terremotos que sacudiron o mércores o país. Son 4 persoas, 2 adultos e 2 menores, dos que, segundo denunciaron os seus parentes en redes sociais, non se sabe nada despois dos sismos. A familia viaxou o luns a Venezuela e estaban aloxados na zona de La Guaira, un dos puntos máis afectados pola traxedia. O concello de Marín xa manifestou a súa preocupación e convocou un minuto de silencio pro vindeiro luns ás 12 do mediodía en sinal de apoio ao pobo venezolano. Este venres tamén se gardou un minuto de silencio na Deputación de Pontevedra. Nos comunicaron que hai unha familia con niños y bueno, que está viviendo en Marín, vive en Marín, tiene a sus niños escolarizados en Marín y ellos trabajan aquí y conocidos, que no se sabe nada de ellos. Es un poco lo que nos transmiten. Se pusieron en contacto conmigo en concreto el colegio donde sus hijos acaban de terminar el curso precisamente el viernes, y parece ser que el sábado pues se iban como todos los años allí a Venezuela con sus familias. Y bueno, pues cualquier información que se nos pueda transmitir, nosotros vamos a intentar ver la que podemos conseguir a través de los organismos oficiales. Pois houve minutos de silencio en moitos puntos da nosa xeografía, tamén nas comarcas do Barbanza e de Muros e Noia, onde se solidarizaron tamén este venres co pobo venezolano tras os 2 terremotos rexistrados no país, no que se levan xa contabilizados máis de 200 falecidos. A maioría de concellos participaron ás 12 da mañá deste venres nun minuto de silencio atendendo a convocatoria da Federación Española de Municipios e Provincias. Na Pobra o acto tiña lugar ás portas da Casa Consistorial, presidido polo alcalde José Carlos Vidal. Nel participaron tamén outros membros da Corporación Municipal, así como traballadores e veciños en xeral que se quixeron sumar á homenaxe e amosar así a súa solidaridade e o seu apoio ás víctimas e aos seus familiares.
Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Susto en Cambados, o Servizo de Emerxencias tivo que intervir na madrugada deste venres para sufocar un incendio nun vehículo situado na parte traseira dunha nave. A súa chegada, os efectivos procederon á extinción das lapas e a aplicar escuma para evitar que se reavivaran. Tamén tiveron que realizar labores de ventilación da nave do Obradoiro e da de obras empregando turboventiladores para despexar o fume que se acumulara nos dous edificios. A investigación das causas do fume está en mans da Garda Civil. A derradeira edición do mestre xa se expón no Museo de Pontevedra. A obra de Castelao, propiedade do Centro Galicia de Bosaires, poderá visitarse ata o 27 de setembro. Por ocasión, a entidade deseñou unha mostra na que a peza dialoga con fondos da colección permanente do museo. Ata o 27 de setembro, os que se acheguen ao edificio Castelao do Museo de Pontevedra poderán contemplar a obra Cumio do Galeguista, a derradeira lección do mestre. Un día en que a cidade que Castelao apreciou, o museo que fundou e o edificio que leva o seu nome reciben a súa obra maestra. Certo é que a obra medra axiña como clamor contra o horror da represión da Guerra Civil, ou que chega aos nosos días como esa vacina contra o esquecemento sen perder forza na denuncia, pero ante todo nace como homenaxe ao vil asesinato a Alexandre Bóveda, mártir pola liberdade. Considerado como un símbolo da memoria e da diáspora galega, a peza, propiedade do Centro Galicia de Bosaires, representa o fusilamento de Alexandre Bóveda a mans do exército franquista. A derradeira elección do mestre constitúe un símbolo supremo de toda Galicia e de todos os seus fillos e fillas. A nosa vontade é plena e irrevocable. Que cada persoa poida mergullarse nesta memoria visual. Unha memoria que nos interpela e nos convida a estar á altura do noso mañá. Na mostra preparada polo Museo de Pontevedra, o cadro dialogará con outros fondos da súa colección permanente, na que é a primeira vez que se expón na provincia de Pontevedra e a segunda en Galicia. Esta, a derradeira elección do mestre, non é unha simple ollada, non é unha simple mirada ao noso pasado, senón tamén unha necesaria mirada cara ao futuro, porque só dende o coñecemento, só dende a nosa historia, só dende as nosas raíces, somos quen e seremos quen de construir a Galicia que todos desexamos para mañán. Onte celebrouse a inauguración da mostra cun acto institucional. Asistiu, entre outros, o presidente da Xunta de Galicia. Tamén o alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores, trasladou unha esperanza na súa intervención, que o cadro poida quedar nalgún momento no Museo Pontevedrés. Coa esperanza, é o último que se perde, de que este cadro, esta obra, poida nalgún intre quedarse de xeito definitivo na nosa cidade. Vou a seguir loitando sempre para que o legado de Bóveda teña o recoñecemento oficial do 17 de agosto como Día da Galicia Mártir e sexa isto unha realidade canto antes por parte da Xunta de Galicia. A exposición poderá visitarse de xeito libre e gratuito, aínda que a sala que acolle ten unha cabida limitada a 25 persoas por quenda.
Bueno, a gran ausente na inauguración deste xoves foi Amalia Bóveda, filla de Alexandre Bóveda. Nun comunicado explicou que a súa decisión se debe a motivos de dignidade e coherencia cívica e política, defendendo que o legado do seu pai, de Castelao e do galeguismo non son mercadoría electoral ningún decorado, dixo, pero ao cinismo político. Amalia Bóveda asegurou que non pode acompañar a quen cos seus votos, actos e pactos nega a realidade histórica e institucional do que representa o cadro e, ao tempo, lamentou o blanqueamento político das formacións de extrema dereita. Ademais, a filla de Alexandre Bóveda censurou que o Partido Popular se negara de xeito sistemático a declarar o 17 de agosto, data do fusilamento do seu pai, como Día da Galiza Mártir. Así as cousas, no comunicado asegura que visitará o cadro de xeito privado e acompañada da súa familia. Quen si asistiu á inauguración da exposición foi o colectivo Mocidade Galega pola Memoria. Varios representantes participaron nunha acción silenciosa de protesta para reivindicar a institucionalización dese día. Máis cousas, o goberno da Pobra, formado por Nos Pobra, BNG, Partido Socialista e veciños independentes, aprobou unha declaración conxunta en defensa da sanidade pública. No documento recóllese tamén a súa preocupación pola situación do centro de saúde da localidade debido aos recortes no persoal e á perda de servizos. Atendendo unha solicitude que partiu da propia Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, o Goberno da Pobra deu lectura esta mañá unha declaración conxunta en defensa da sanidade pública, asinada polos grupos municipais Nos Pobra, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e veciños independentes da Pobra. Dela quedouse fora finalmente o Partido Popular, que pretendía introducir algúns cambios no documento, unha solicitude que o equipo de goberno non considerou. Se falou co PP, pero bueno, que consideraron que era oportuno engadir algúns cambios que, bueno, ao meu entender non resultaban demasiado sustanciais, pero que sí podían desviar parte da responsabilidade hacia outras institucións que non son as que teñen precisamente as competencias actuais da sanidade en Galicia. Consideramos que esta é unha declaración proposta pola Plataforma pola Defensa da Sanidade, non polo Goberno do Concello, e que, polo tanto, debemos respetar ao máximo o seu sentido orixinal. No documento, os grupos municipais asinantes reafirmaron o seu compromiso cunha sanidade pública, universal, gratuita e de calidade, como un dereito fundamental da cidadanía, ao tempo que destacaron o papel esencial da atención primaria. Tamén se recolle a preocupación pola situación do centro de saúde da localidade, debido aos recortes no persoal e na perda de servizos. Especial preocupación suscita a falta de cobertura estable das prazas médicas correspondentes á poboación da Pobra do Caramiñal, así como a ausencia dun servizo de atención continuada en horario de tarde, circunstancia que obriga a numerosos veciños e veciñas a desplazarse a outros municipios para recibir a atención sanitaria urxente, contribuindo, ademais, á saturación doutros dispositivos asistenciais da comarca. Entre outras cuestións, reclaman a Consellería de Sanidade que adopte as medidas necesarias para garantir unha dotación estable de profesionais e se reforcen os servizos de atención continuada, dando así cobertura ás necesidades asistenciais da veciñanza. Dende o goberno pobrense destacouse tamén o traballo que ven realizando a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza, mostrando ademais o seu apoio á manifestación convocada para este domingo 28 de xuño, animando a veciñanza a participar nela. E a conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, presentou este venres en Lousame a campaña informativa que acaba de poñer en marcha a Xunta, coa que pretende concienciar a veciñanza dos concellos adheridos á Mancomunidade Serra do Barbanza da importancia de facer unha correcta separación dos residuos en orixe. Así, durante a presentación desta campaña, fixo fincapé no papel clave da cidadanía para avanzar cara a unha xestión máis eficiente e sostible dos residuos. A campaña desenvolverase ao longo dos meses
meses de xullo e de agosto e consistirá en 3 accións principais. Instalaránse elementos que son impropios do contedor amarelo en determinadas localizacións para chamar a atención. Ademais, distribuiránse cubos amarelos en cada un dos concellos co lema da campaña impropio de nós e tamén vinilos en comercios. A maiores tamén se informará directamente a pé de rúa aos veciños entregándolles flores amarelas e finalmente en agosto a campaña trasladarase ás praias para seguir informando a toda a veciñanza en xeral. E o BNG de Ribeira levará unha iniciativa ao vindeiro pleno para reclamar a apertura do apeadoiro de autobuses. Os nacionalistas denuncian que leva pechado dende hai xa varios meses, provocando importantes prexuizos aos usuarios. Recollendo as queixas de numerosos veciños, o Bloque Nacionalista Galego levará ao vindeiro pleno unha moción a través da cal lle solicitou ao Goberno Municipal a apertura do apeadoiro de autobuses, que segundo eles leva varios meses pechado, causando graves prexuizos para os usuarios deste servizo. Dentro do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira queremos denunciar hoxe como, dende hai máis de 6 meses, este apeadoiro de autobuses que temos ás nosas costas pois está clausurado sen ningún tipo de motivo, facendo que os usuarios e usuarias do transporte público pois non teñan unhas instalacións axeitadas onde resgardarse das inclemencias meteorolóxicas ou poder facer uso dos baños. Dende a formación nacionalista entenden que o transporte público non debe ser un servizo de segunda e debe ofrecerse en condicións dignas e con mínimo de calidade. Así criticaron ao goberno local por demostrar que o transporte público non entra nas súas prioridades. Queremos recriminar, ademais, como o Partido Popular de Ribeira pois mantén esta estrutura pechada, unha infraestructura que custou no seu día máis de 300.000 euros entre as tellas e máis o propio apeadoiro, e, por tanto, vemos que o transporte público non está dentro das súas prioridades políticas, facendo que Ribeira pois teña uns servizos públicos deficientes e, por tanto, tamén malgastando os recursos públicos que se investiron no seu día. Compre informar, ademais, que o Concello de Ribeira gasta anualmente 70.000 euros que lle dá á Xunta de Galiza para que haxa bonificacións de transporte público aos usuarios e usuarias do noso municipio e, por tanto, pois vemos unha contradición evidente, non? Estamos gastando cartos para que haxa bonificacións, pero mantemos ao mesmo tempo as infraestruturas pechadas sen ningún tipo de uso por parte dos usuarios e usuarias. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñeceremos máis detalles desa programación cultural de verán en Sanxenxo e tamén estaremos cos trasnos do Salnés porque este xoves arrancou en Ribadumia unha nova edición da súa concentración moteira. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra ponse en marcha para deseñar a campaña de Turismo Rías Baixas pro vindeiro 2027. A institución deu luz verde o expediente de contratación para a súa posta a punto. Está previsto un investimento inicial de 225.000 euros con posibilidade de prórroga, co que o investimento chegaría aos 750.000. A través desta nova campaña, a Deputación busca consolidar a marca turística Rías Baixas como referente de calidade, sostibilidade e diversidade na súa oferta, así como promocionar o conxunto do territorio, procurando visibilidade pros 61 concellos que conforman a provincia. Tamén se busca atraer novos perfis de visitantes mediante unha oferta vinculada a aspectos como a cultura, a gastronomía, a natureza, o deporte e o patrimonio, así como incrementar a notoriedade internacional do destino e reforzar a fidelización no mercado nacional. López destacou que, con datos de maio, o turismo estranxeiro xa logrou superar por primeira vez ao nacional, cun 51% fronte a un 49%. Partindo desta realidade, o presidente provincial reclamou a AENA que dea os pasos reais cara á captación de voos internacionais no aeroporto vigués de Peinador. Ata que punto se podría chegar co turismo aquí nas Rías Baixas se houberan unhas conexións aeroportuarias decentes no único aeroporto que temos na provincia, en Peinador. E por iso que tamén quero aproveitar para facer un chamamento aos competentes nesa materia. A AENA, dígase o Ministerio de Transportes, é dicir, o Goberno de España, que se apliquen na atracción de rutas aeroportuarias. Necesitamos con urxencia que lle dediquen tempo, que o tomen en serio.
Un novo establecemento da provincia de Pontevedra conta co selo de certificación de Galicia Calidade. Este venres, o director de turismo fixo entrega do marchamo ao restaurante de Sanxenxo O Laberinto. Es un orgullo poder contar en nuestro local con la distinción de Galicia Calidad, con la certificación, porque bueno, siento que así ofrecemos a nuestros clientes la garantía del producto que utilizamos y bueno, intentando utilizar siempre el producto de proximidad y de origen gallego, apostando por las empresas de aquí, de nuestra tierra. As empresas neste municipio, que é un dos concellos máis desenvolvidos turísticamente de Galicia, pois apostan por o noso selo de garantía e iso, pois, bueno, ademais de ser un orgullo, pois a nos favorece porque esa aposta pola garantía pois, e por a calidade fai que Galicia pois, cada vez sexa un destino máis recoñecible. O Laberinto está situado no porto de Sanxenxo. Con esta incorporación, Galicia Calidade conta na actualidade con 35 establecementos do sector turístico con servizos certificados. Ata 30 deles correspóndense co ámbito da restauración, moitos deles combinando co servizo de hospedería. No municipio de Sanxenxo, a marca de garantía conta na actualidade cun total de 5 establecementos turísticos certificados no ámbito da restauración: o Berberecho, Hotel Nanín, Gran Talaso de Sanxenxo, o citado O Laberinto e o Nauta Sanxenxo. Ademais, tamén conta coa distinción de Galicia Calidade o Nauta Sanxenxo no apartado de actividades náuticas deportivas. Con esta incorporación, a marca de garantía conta na actualidade cun total de 148 produtos e servizos certificados de todos os sectores da economía galega, onde o turismo e a gastronomía supoñen máis do 60% do total. Marchamos de novo cara a Ribeira e o Concello presentou a súa estrategia turística para este verán. A concelleira Ana Barreiro foi a encargada de dar a coñecer todo o contido da programación deseñada dende o seu departamento. Será unha oferta ampla e variada na que se poñerá o foco na natureza con travesías náuticas á Illa de Sálvora e tamén a ONS ou a actividades de turismo mariñeiro. O Festival Atlántica, a Feira de Artesanía, rutas guiadas polo camiño a Orixe ou a proposta de observación do eclipse do vindeiro mes de agosto serán tamén algunhas outras propostas a ofertar. Como en anos anteriores, destacará tamén a Feira Artemar e as festas gastronómicas, como é o caso de Gastromar, a Festa do Percebe da Guiño ou a Festa do Polvo de Palmeira, entre outras. Máis asuntos, a simbiose coa contorna e no turismo centraron o 14º Foro Económico Social do Albariño organizado pola adega meixina Terra da Sorei. Estes días pasaron por este encontro expertos de distintos sectores para analizar o papel do viño como axente dinamizador do territorio, así como do enoturismo como unha ferramenta para reforzar a competitividade. Un espazo de reflexión sobre o futuro do sector, marcado tamén pola incerteza comercial e os desafíos nos mercados internacionais. O Foro do Albariño da adega Terra da Sorei naceu no 2008 e dende o 2019 é tamén un curso de verán da Universidade de Santiago. Nesta 14ª edición, a iniciativa centrouse en dúas áreas: o enoturismo como ferramenta para reforzar a competitividade e a importancia das adegas como motores de dinamización dun territorio en simbiose co contorna. No hay ninguna región del mundo que haga vinos de calidad que no tenga ligado un paisaje de calidad, o sea que a partir de ahí nace todo, ¿no? El hecho de que el vino es un producto elaborado que podemos dar un valor añadido extra, que quizás otros productos no tienen esta suerte, pero a la vez es una responsabilidad, ¿no? Y hay que proteger el paisaje porque da valor a las botellas que después acabamos vendiendo. Cataluña volveu ter neste foro un peso destacado, un espello no que as zonas productoras de Galicia se pode mirar no camiño cara a sostenibilidade e a armonía entre sector, medio ambiente e territorio. Caso dunha adega do Penedés que aposta polos cultivos biodinámicos. Es este paso más después del ecológico, que significa pues trabajar con plantas que curan plantas, buscar una filosofía que desarrolló Rudolf Steiner en 1924 y que trata de buscar principios activos de algunas plantas medicinales para dar vida al suelo, dar vida a la planta para que después esta uva tenga vitalidad. Unha aposta pola sostenibilidade que non se entende sen a investigación e a innovación. La investigación es, yo creo que básica para ir aprendiendo, mejorando y conociendo pues prácticas tanto de cultivo en viticultura como en enología. Entonces, si quieres mejorar, si
si quieres aprender y si quieres cada vez hacerlo mejor, tienes que dedicar una parte dentro de tus posibilidades a investigar y a mejorar, ¿no? Nesa liña no foro tamén se abordaron investigacións galegas que poden revolucionar o sector. Unha delas, o aproveitamento dos subproductos das adegas para usos noutras industrias, baseándose na economía circular. A día de hoxe hai novas aplicacións como poden ser o desenvolvemento de fármacos ou o desenvolvemento de produtos cosméticos, incluso complementos alimentarios, que poderían axudar ás adegas a sacar novas vías de diversificación dos seus ingresos e á vez reducir o impacto medioambiental que están tendo pois coa xeración de subprodutos e residuos. Ademais, Zona Franca de Vigo está implicada no foro por terceiro ano consecutivo. Un sector que necesita la colaboración público-privada y aquí hacíamos un ofrecimiento de organizar pues una edición especial de vino exterior que ayude, ¿no? En momentos como en el que estamos, una geopolítica compleja, con conflictos internacionales, con los aranceles de Trump. Os rexedores de Cambados e Meis aproveitan para destacar a importancia da formación e innovación no sector. A iniciativa que ten que ver coa investigación, co desenvolvemento e coa formación no ámbito do viño non temos que circunscribilo a unha empresa privada únicamente, sino que afecta a toda a comarca. O sector vitivinícola é un motor económico moi importante dos nosos veciños e veciñas. Aquí están implantadas, ademais desta adega, outras grandes adegas que moven ese sector e agradecemos a implicación e a aportación para que se siga investigando e así podemos seguir avanzando. O foro arrancou este xoves, incluindo tamén distintas catas comentadas. Clausurouse na tarde deste venres coa entrega de diplomas ao alumnado da sexta edición do curso de verán da Universidade de Santiago. E os aceites do país foron os grandes protagonistas este venres en Sanxenxo. O Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade acolleu a quinta cata degustación de aceites de oliva virxe extra elaborados en Galicia. Unha xornada que serviu tamén para a posta de longo de Saraiva, o primeiro aceite elaborado na comarca do Salnés. Os aceites galegos volveron reclamar o seu espazo no Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. As súas instalacións en Sanxenxo acolleron este venres a quinta edición da cata degustación de aceites de oliva virxe extra elaborados no país. A nosa proposta para este ano, como a todos que colaboramos cos aceites de oliva virxe extra, en este caso, temos a sorte de ter 3 aceites gallegos, que para nós é de verdad que un orgullo. E con eles, bueno, pues vamos a aproveitar. Algún se botará a man á cabeza cando vexa que un aceite tan bo o estamos utilizando para macerar para uns boqueróns, que dirán, joar Paco, gastado aí. Pero logo, cando vamos a comer esos boqueróns, vemos o sabor que dá, que é verdad que é unha verdadeira maravilla, non? A edición deste ano serviu ademais para a presentación oficial de Saraiva, o primeiro aceite do Salnés. Está Ouro de Quiroga, dende Lugo, está Pazo do Rego, Ourense, e agora estamos nós tamén en Pontevedra. Gústame que salga, que a xente sepa que é posible ter o cultivo de olivar, que se pode recuperar, que é unha tradición oleícola que xa existeu antiguamente, e que dá os seus frutos, que podemos plantar olivos e ter aceite. Galicia dende hai uns anos está a gañar peso dentro da produción de aceites, unha terra que, aínda que moitos non o saiban, sempre tivo vínculo con esta produción. Agora permite abrir novas oportunidades de negocio, ademais en distintos puntos do territorio. Un ano máis, Ouro de Quiroga volveu participar nesta xornada. Trátase da primeira empresa que se preocupou por recuperar as variedades autóctonas galegas hai xa 12 anos. Fuimos los primeros que empezamos a recuperar lo que son las variedades autóctonas y bueno, hacemos 3 líneas de aceite. Hoy aquí pues colaboramos con la Escuela de Hostelería, nos pidieron mandar unas muestras, ¿no?, para lo que va a ser el evento, y luego en parte pues se va a hacer también una cata de varios aceites donde también se catará uno de Ouro de Quiroga. A xornada rematou cun show cooking no que os asistentes puideron gozar das elaboracións preparadas polo Obradoiro de Hostalería, nas que os aceites das almazaras participantes foron protagonistas de principio a fin. Ribeira celebra estes días diversas accións de sensibilización e visibilización con motivo da celebración do orgullo LGBTIQ+. Este venres tiña lugar un dos actos máis destacados do programa e consistiu na lectura dun pregón a cargo do matrimonio formado por dúas veciñas da localidade, Ana Lampón Gude e Elena Rego Fernández. No acto participaron tamén a concelleira de Igualdade, Ana Barreiro, e a alcaldesa, María San Pedro. Esta última tivo palabras de agradecemento para estas dúas ribeiras
ribeirenses, das que destacou a súa historia de amor, pero tamén da súa perseveranza, que lles permitiu poder construir unha vida en común e poder facelo públicamente e sen medo. Todo un recoñecemento que, segundo a rexedora, busca contribuir tamén a unha ribeira máis xusta, máis libre e máis respectuosa. Seguimos con outros asuntos. A Asociación Cultural Peñas Boiro presentou as actividades que organizará dentro das festas do verán que se van celebrar do 3 ao 8 de xullo. Como é tradición, dúas serán as citas para todos os peñeiros. O venres 3, coincidindo co inicio dos festexos, co Remember Fest, e o luns día 6, co tradicional Día das Peñas. Dicir festas do verán en Boiro e dicir tamén peñas. Nos últimos anos, as actividades organizadas pola Asociación Cultural Peñas Boiro xa ocupan un lugar destacado na programación dos festexos. Unha das citas máis importantes será o venres 3 de xullo, primeiro día das festas, cunha nova edición do Remember Fest no Parque da Cachada. Unha edición máis da Remember Fest, este ano chega á súa sexta edición. Comezaremos ás 11 da noite, será de 11 da noite a 3:30 da mañán, e teremos as actuacións de Marcos Magán, de Bruno DJ, e máis como cabeza de cartel este ano un dos DJs máis importantes a nivel España, como é Abel de Quiz, un DJ que pinchou na maioría dos mellores festivales do mundo. Ainda o ano pasado estuvo no máis conocido como ven sendo Tomorrowland Bélgica. A outra cita ineludible é o luns 6, co tradicional Día das Peñas. O día preferido da maioría dos boirenses e boirenses do noso concello, pois decir que empezamos como sempre ás 11:30 ca xuntanza de peñas, para posteriormente ás 12 da mañán empezar cos xogos peñeiros. Ás 12 son os xogos peñeiros e ao mesmo tempo é a festa infantil, que este ano como novidade terémola no mirador da parte de abaixo da Cachada, é dicir, xusto á esquerda do escenario noso, para así que moitas familias que podan estar tanto na zona infantil como baixar a ver os xogos das súas peñas, tomar un vermú, etc, etc. Ese día haberá tamén un protagonismo especial para un dos impulsores precisamente das peñas en Boiro, Quim Ribeiro. El será o encargado este ano do Mangueirazo de Honra. Para ese mangueirazo de honra, que sempre é excelente, sempre pensa en unha persona do noso concello que destaca, pero eu creo que este ano elegiron a persona que o merece, porque puxo empeño en que ademais a festa fora diversa e darlle unha voltiña de rosca para que fora recoñecida, e se empeñou moito en conseguir o que hoxe en di son as Peñas Boiro, que é Joaquín Ribeiro, desde o Concello de Boiro, que debemos lle dar os parabéns porque creemos que ten máis que gañado ese mangueirazo de honra. Pero dende Peñas Boiro insisten tamén no cumprimento das normas. Está prohibido o consumo de alcohol para menores de 18 anos e entrar no recinto do Parque da Cachada con vidro, onde haberá tamén seguridade privada. Como sempre, apelan a manter limpo o espazo e non deixar nada tirado no chan. Sanxenxo vivirá un intenso verán cunha ampla programación pensada para todos os públicos e repartida polas 7 parroquias do municipio. A destacar o terceiro ciclo internacional de maxia con 5 actuacións, tamén o cine na rúa con outras tantas proxeccións ao aire libre. Tampouco faltará a música nas rúas e prazas con máis de 20 actuacións a través dos tardeos musicais e os concertos na rúa. O verán traerá ademais 8 grandes actuacións e espectáculos coa cultura galega como protagonista, con nomes como Queiman e Pousa, Coribantes, Óscar Ibáñez ou Xurxo Fernández, entre outros. A tradición e patrimonio terá tamén o seu protagonismo con Portugal no Camiño, a novena Muiña da Soalleira de Dorrón, a Feira de Produtos Galegos ou a Festa Labrega de Bordóns, por exemplo. O programa tamén ten un apartado especial para os mozos e a cultura urbana con Urban Feira, o Oceanis Festival 2026, o 16º Campeonato Mundial de Colchonetas ou a 26ª Milla Vila de Sanxenxo. Unha das novedades este ano son os tardeos musicais, canta na rúa. Vamos a empezar polos tardeos musicais en Portonovo, en Sanxenxo, que, bueno, a Asociación de Viños de Portonovo e a Asociación da Plaza do Pazo fan unha aposta todos os anos por tardeos na calle con grupos. Entonces, desde a Concejalía de Cultura queremos darlle unha axuda, un impulso, nós tamén facer 12 actuacións, 6 en Sanxenxo e 6 en Portonovo. Entonces, eso por parte dos tardeos musicais. E pola parte de canto na rúa, son cantos de taberna, que este ano falei coas 6 asociacións que cantan e están moi entusiasmados con este cantar, e van a ser todos os domingos ás 12:30 en Portonovo.
En Ribadumia xa roxen os motores na 14ª concentración moteira de Trasnos do Salnés. Uns 1000 moteiros pasarán entre este venres e sábado pola localidade nun novo encontro que busca ser un punto de referencia para amantes das dúas rodas na zona, pero tamén do resto de Galicia e mesmo de outros puntos de España. A xornada principal da concentración será este sábado. Dende primeira hora da mañá hai previstas distintas actividades. Pola tarde haberá unha ruta en moto polo concello e unha dobre exhibición a cargo de Paolo Martiño Freestyle. Tamén distintas propostas gastronómicas e animación musical para poñerlle o broche de ouro á xornada. Xa este venres teñen prevista unha ruta nocturna por Ribadumia seguida de animación musical. Nós temos moitos ánimos de que veña moita xente, normalmente temos xente xa que son afíns de vir a Ribadumia porque lles gusta Ribadumia, porque lles gusta o concello. Damos cenas solo para que a xente se diversifique pola zona e que vaya a consumir algo, ainda que a xente crea que solo o facemos coa intención de que estén ali todo o día, non, para que a xente se mova a través do concello, que conozcan o concello. Xa digo, en primer lugar, o que lle quería agradecer é ao concello e ás institucións locales que colaboran con nós, que é moi importante, grazas a eso é posible esta concentración. É un evento no que vai haber, non van a faltar as motos, evidentemente, e habrá tamén tempo para música, para ocio, para rutas, para gastronomía, bueno, para estar un pouco todos xuntos celebrando este evento. Moi agradecidos a Trasnos do Salnés porque sigan con este evento deportivo, gracias a todas as casas comerciais que colaboran para que este evento sea posible e desexarles que sexa todo un éxito de participación. Os participantes da 11ª edición do Camiño a Vela recalaron este mediodía en Vila García. Un cento de persoas percorreron esta ruta marítima xacobea, unha aposta por poñer en valor a Ría de Arousa. Que dende a comunidade do Salnés esta colaboración pon en valor a nosa ría, pon en valor o noso patrimonio marítimo e a nosa conexión co Camiño de Santiago. Este tipo de accións, ao fin e ao cabo, fan que se desestacionalice o noso turismo, asimismo que poidan acudir persoas de distintos puntos do país a valorar a nosa riqueza cultural e a proxectar a imaxe do Salnés como un destino internacional de calidade turística. Este Camiño a Vela que recorre os principais portos do norte de España, non nos olvidemos que salen da Rochelle de Francia, o porto con máis amarres do mundo de barcos a vela, o que fai é situar a Vila García e situar a comarca a un nivel altísimo de coñecemento, o que fai este Camiño a Vela é situar a Vila García comarca a nivel mundial. Pues hemos llegado con 17 embarcaciones, son casi 50 participantes en esta ocasión, si bien hemos tenido otros 5 barcos adicionales que tenemos, bueno, de incentivos con otras 55 personas, o sea que en el catamarán iremos casi 110 peregrinos del mar hasta Padrón y muy contentos con esta 11ª edición. Entre os participantes, 25 peregrinos que realizaron a travesía completa a bordo de 17 embarcacións. A edición deste ano contou cunha importante proxección exterior grazas á presenza de xornalistas de Francia e os Países Baixos convidados a través das oficinas de Tour España no exterior. Tamén participaron creadores de contido especializados en turismo e viaxes e profesionais vencellados a medios e plataformas de divulgación turística. Tras a recepción institucional en Vila García, os participantes embarcaron en catamarán para realizar a traslatio pola Ría de Arousa, a actividade central da programación. E seguimos con máis vela. Baixa organización do Club Náutico e Deportivo de Ribeira. Este sábado disputarase en augas da Ría de Arousa unha nova edición da Regata Frinsa. A proba para as categorías cruceiro, cruceiro regata e regata arrancará ás 12 da mañá cun percorrido costeiro dunhas 12 millas náuticas. Está prevista a participación dunhas 20 embarcacións procedentes de diferentes clubes náuticos da zona. Entre os favoritos a facerse coa victoria final na xeral o Corsario Thunder de Jorge
Durán, do Club de Iates de Vilagarcía, o Siradella, de César Álvarez e Francisco Gude, do Real Club Náutico de Portosín, ou o bon terceiro de Víctor Carrión, do Club Náutico Punto Lagoa, e vixente campeón do Gran Trofeo Faro de Corrubedo, disputado a semana pasada. Pois con esta cita en Augas da Ría de Arousa marchamos. A actualidade segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasen boa fin de semana.